A prehistoria é o período máis antigo e extenso do pasado da humanidade. Esténdese desde a aparición do home hai uns 5 millóns de anos ata o descubrimento da escritura hai uns 5.000 anos, sobre o 3.500 a.C., aproximadamente. Podemos dividir a prehistoria en tres grandes etapas: Paleolítico, Neolítico e Idade dos Metais. Imos comezar polo Paleolítico. O Paleolítico é o período da historia comprendido entre a aparición dos primeiros seres humanos e o descubrimento da agricultura e da bandería. Os primeiros homes e mulleres vivían da caza, da pesca e da colleita de plantas. Os cazadores prehistóricos adoitaban perseguir os grandes rabaños de herbívoros: renos, bisontes, mamuts, cervos, aínda que tampouco desperdiciaban a caza de pequenos animais. Para capturar os animais tendían trampas e axudábanse de distintas armas de pedra que eles mesmos fabricaban. Dos animais extraían carne para comer, peles para fabricar os seus vestidos e construir tendas, osos e cornos para elaborar ferramentas, tendóns para fabricar cordas. Axudados de arpóns e anzois que elaboraban con osos de astas de animais, pescaban en augas pouco fondas. Tamén apañaban os froitos que a naturaleza lles ofrecía: sementes, raíces, froitos. Os grupos de cazadores que se desprazaban seguindo os animais refuxiábanse en campamentos montados ao aire libre. Durante a estación fría, resgardábanse baixo as rochas ou no interior das cavernas. Como non dispuñan dunha vivenda fixa, dicimos que eran nómadas. Prendían lume fregando 2 pedras ou 2 paus de madeira. O lume permitíalles quentarse nas épocas frías, alumar o interior das covas, cocer os alimentos e protexerse dos animais. Nas paredes das covas, as mulleres e os homes prehistóricos realizaron pinturas, que se chaman pinturas rupestres, que significa pinturas sobre rochas. Representaban, sobre todo, animais. Empregaban cores rechamantes, que extraían dos minerais e que mesturaban coa grasa dos animais. Pintaban coas mans, con plumas das aves ou con pelos dos animais. España é moi rica en pinturas prehistóricas. Sobresae pola abundancia e a calidade das súas pinturas a Cova de Altamira.